Olivia e a sorpresa de Nadal. Decora a casa con acibro, la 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 la. Época de estar contigo, la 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 la. Canta este villancico, la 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 la. Época de estar contigo. Sinto, Perry, non hai comida aquí. Haiche algo aínda mellor, pero antes de que poida sacalo, temos que guardar este segredo. Pase o que pase, Ian non pode ver o seu agasallo. Ti monta a garda. Moi ben. Preparado? É o pingüín de moda. O mellor xoguete da historia. Daquela, que che parece? É o meu agasallo de Nadal para Ian. Estou segura nun 1.000.000% que é o mellor agasallo na historia do mundo mundial. Non só camiña, cando apertas. Cal é o emparedado favorito dunha mofeta? Manteiga de cacahuete e fedorenta. Conta chistes. De cacahuete e fedorenta. Xa o sei, a Ian vai encantar. Agora a envolvelo. Se oes a Ian, ladra. Ai, perfecto. Excelente, Guardián Perry. Está despexado. É para min. Ian, estás a fedellar nos teus agasallos? Non, e si, pode. Pero vas a estragar a miña sorpresa. Xa, pero son tan boa adiviñando que non podo determe. Mira. Un coche. Máis grande que un coche. Oh, calcetíns. Pero, ser sorprendido na mañá de Nadal, esa é a mellor parte do Nadal. Estou de acordo, encantan as sorpresas. Boa sorte convencendo o teu irmán. Tes que recoñecer que é bo. Pois, vaste sorprender cando abra o meu agasallo. Un agasallo, para min, que é? Non, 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 non. Vamos, Olivia, déxame ver. Daquela, que tes para min? Ai, conseguir guardar a sorpresa ata o Nadal non vai resultar nada fácil. A ver, Olivia, de verdade que o quero saber. Vou ter que agochalo. E para facelo, teño que enganalo. Iso pode funcionar. O meu agasallo! O agasallo falso non vai enganar a Ian moito tempo. E onde podo escondelo de verdade? Ei, Francine! Teño que atopar un lugar para agochar o agasallo de Ian. Vale, a que lugar non vai nunca, Ian? Xa sei! A roupa sucia de Ian. Ai, pero que noxo. El nunca mira no balde da roupa sucia. Perfecto, problema resolto. Disculpade, nenas, vou meter unha lavadora máis antes do Nadal. Vale, mamá. O agasallo! Vaise mollar! A centrifugar! Ai, que cerca estivo. Shh. Ian nunca o vai buscar por aquí. Podo cheiralo un motivo. Pañais fedorentos. Para, Perry! Para, Perry! Estás a babexar no meu agasallo. Perry! Vamos! Dame o meu agasallo, Perry! Ven aquí, a veró! Non hai ningún lugar seguro para agochar nada nesta casa. Tes razón, polo que hai unha cousa que temos que facer. Saír fora. Pero onde imos deixalo?
debaixo deste balde. Oiches iso? Non. Exacto. Sen mamás, nin íans. Ninguén vai encontrar o agasallo aquí. Xenial! Daquela vou a casa para colgar o meu calcetín. Bo Nadal, Olivia! Bo Nadal, Francín. Grazas pola axuda. Xa te teño. Ei, isto está baleiro. Xa é Nadal. O momento de darlle a Ian a súa sorpresa. Ai, non. Onde está o balde vermello? Vamos, Perry. Cava. Temos que atopar o agasallo de Ian. Se cadra aquí. Onde podería estar? Máis rápido, Perry, bule! Ian nunca durme ata tarde na mañá de Nadal. Aquí hai algo vermello. Alí hai algo vermello. Este tampouco é o balde. Parece que o que lle vai sorprender a Ian é non ter un agasallo meu. Tería que ser unha máquina para retirar toda esta neve daqui. Podo imaginalo. A supervoadora da neve! ¡Tachán! A bicicleta, a pá e a tenda. ¡Claro! Isto servirá. En poucas palabras, Perry, máquina de neve. Mira, Perry, funciona. Imos dar a xiña co balde. ¡Funcionou! Vamos, Olivia, a hora dos agasallos. Tes razón, é o momento de darnos os presentes. Bo Nadal, Ian. Non sei como o fixeches, Olivia, pero isto éche unha sorpresa. O pingüín que eu quería. Cal é o emparedado favorito dunha mofeta? Manteiga de cacahuete e fedorenta. Oh, Ai, que é unha sorpresa gracioso. boa. Grazas, Olivia. Este é o mellor Nadal da historia. Daquela Papá Noel portouse ben este ano. Coma nunca, encantan os meus presentes. Pero o meu favorito é que dei sorprendido a Ian. A min non me sorprende. É un agasallo xenial dunha nena xenial. Mañá ides ter un lote de tempo para gozar dos vosos presentes. Boas noites, Olivia, o día rematou. Non podo ir dormir. Tantas cousas que quero facer eu. Deítome, non podo deixar de pensar en mañá e nas cousas que poden pasar. A montaña que escalarei, o cadro que eu pintarei, o cabalo que terei que domar, ou o trapecio no que voarei. Princesa, médica, escritora, astronauta, desde a selva ao ancho mar. E sen protestar vou seguir, pero eu non quero ir dormir. E aínda hai tanto por facer. Boas noites, Olivia.